tarde, benvidos e benvidas a Asuntos. Ai, Pili, que programa bonito temos por diante. Que equipazo temos, que equipazo. Como non vamos a facer un bo programa con este equipazo? ¡Un aplauso! Que grande a nosa Pili. Bueno, que hoxe imos a ter un programa pois falando desas artistas polifacéticas que todo facían ben, cantar, bailar, interpretar, presentar, pois un pouco como a ti, Pili. O conta facer cousas, Rocío, e facelas ben, claro está. Hoxe, ademais, moito ollo, porque Pili vai nos cantar por unha destas raíñas do espectáculo. Pois non sei, será Pili por Sara Montiel, Por unha gran dama da canción, vou a decir. Ana Quiro. Por unha gran dama. Hoxe, Pili, estives aí preparando como sempre e veremos por que gran diva nos canta hoxe. Bueno, sabiron que estamos rodeadas aquí por o noso equipo maravilloso e hoxe volve a casa José Manuel Parada. E non por Navidade, Inda, non é por o Nadal. Estou pendente do teléfono, Xa te ves, Rocío, pasa. porque espero esta tarde poder dar unha sorpresa ao programa. Tache sonando o teléfono. Ai, É que... Colle, Podes? que non podemos quedar sin sorpresa. Pero tens que facer... Perdonade. Onde vai? Tens que facer algo. Bueno, esta, é que, sabe, é que a ver, é que Parada dixo que está hoxe preparando un artista amiga súa que di que quere que entre no programa. Ai, bueno, pois deixo que fale. Sí, sí, no, que ten como moitas Parada, influencias por aí adiante. Que este home, a saber. A saber o que nos trae hoxe Parada. A saber que artista é. A saber que artista Porque él conoce todo a vida por haber. Non, a Neste todas, Parada. a todas. E non Que vos pasa? esquezades, que estamos aí a un pasiño a nada da final de Xuntos Quero Ser Artista. Bueno, É verdad, Tania. Que nervios. E que hoxe, de feito, é a última semifinal semanal antes da gran final da segunda tempada. Sí. Madre mía, qué responsabilidad. Non é o mismo ser profesional que ser estrella. Hai unha diferencia moi fundamental. Dicen, o profesional é o que traballa aunque lle doa a cabeza. A estrela dice, non podo traballar, me duele la cabeza. Eso é verdad. Aí estou contigo, Parada. Tú has traballado con estrelas desas. Ai, non puedo, se me salió un grano. Sí, non fai moito tempo tampouco, non hai moitas semanas. Pero Parada, estas serán estrelas e profesionais. Eu non imagino nin a Sara Montiel, nin a Paquita Rico, nin a Concha Velasco, nin a Ana Belén dicindo teño dor de cabeza, non vou traballar. Mira, Sara Pili, eu creo que tamén hai que enfatizar o difícil que é o que facían, porque igual a xente da casa pensa que bailar, interpretar e tal, que é unha cousa fácil e guau. Hoxe tes moitos medios para ir a aprender a tes escolas e tal, daquela habería moi poucas, era o seu o cantar era innato, salíalle da alma. Despois, fíjate Carmen Sevilla, que falaremos de Carmen Sevilla, acabou presentando un programa de Telocupón e todo. Precisamente de estar en compañías. Por eso mismo, sí. Mira Moi Parada esa farta. fotiño. Ai, esta foto que es forma histórica. parte dese material que maravilloso que nos trouxeches. Sí. Claro, en esa foto sabíamos Esa aí a última. unha Concha, A esa última. maliña ao final, non? Parada. 15 días antes de morrer, fixemos a foto, era o seu fillo. Esta foto é moi importante. Eu pedinlle permiso a Manuel para publicala, porque, fíjate, o que é a vida, que xa estaba tan maliña, pero na foto parece que este ben. Estaba guapa. Estaba guapa. Está delgadiña. Claro. Estaba delgadiña, pero estaba guapa, moi guapa. Para Sí, facer é a verdad. foto, Do Vico coa que despedía Claro. hace varios tantos anos. para facer a Pero foto, dixo, pero unhas gafas de sol, porque realmente Pobriña. era 15 días antes de morrer que estaba moi maliña. Guapísima era esta muller. De verdad, Ela non lle gustaba moito cantar, porque pensaba que non cantaba tan ben como as que eran cantantes de verdad. Chego encontro que cantaba con moita gracia. Tiña moito gusto Era moi cantando. simpática, sí. Moito gusto cantando. É verdade que ela sempre tiña como esa inseguridade e que, de feito, a maioría das cancións que cantaba dende os 80 eran playbacks gravados 20 anos atrás. Pero Augusto Algueró, que era o seu primeiro marido e que lle compuxo tantas cancións, sabía perfectamente cales eran as súas posibles limitacións e creaba cancións especificamente Pois para non ela. entendo. Pena dela ademais- que non tuvo a despedida que se merecía. Non. Sí, é verdad, eso que é verdad. faltoulle aí Faltoulle ese... unha Pero gran creo que aí despedida nos falta como era información que o mellor nos pode aclarar Parada. Non digo si ti estiveches de acordo,
Ti entendiches a decisión do fillo? No. A ver, eu respeto a decisión do seu fillo, Claro, creo que normal. tiña que decir que se facía, pero eu non a comparto, non me parece que ela era a novia de España, non só era a mai do fillo, ela era máis importante e creo que merecía unha despedida. Rapel e eu fixémolle Unha misa. Sí, que non lo funeral. dixeches, sí. Unha muller grande, eu olvídome das Mira cousas que non é nada malas. rencoroso, No, camarada, que non é nada E rencoroso. contigo menos, Pili, cariño. Oye, que me están... Ay, Pero, es que ¿otra vez? ¿Cómo? Sí, porque, Estamos a ver, en directo, parada. estoy pendiente dunha gran... Porque non morreron todas, afortunadamente. Claro. Pero se a tes en espera... Pero, Pero claro, de quen estás pendente, de unha Parada? muller moi importante no mundo do espectáculo, Ay, moi Dios mío. querida en Galicia, en toda España, en México tamén se la Ay, quería tamén. mucho. Ay, Una pista, pero bueno, oye, Pues que va a dejar un recadito porque tenía compromisos hoy. Non podo, tes que facer o imposible por falar na televisión de Galicia. Voy a ver si xa veña, consigo. vai, Veña, vai, hasta Oriña. Bueno, pues sí, vale, é que aquí somos Xuntos así. Já contábamos ao comezo, Pili, que estamos ás portas da final de Xuntos Ai, Quero Ser Rocío, Artista. estou que non estou, porque este fin de semana É a última final semifinal hoxe, para clasificarse para a final, que sí. será a semana que ven. Semana que ven, serán 2 voltas ademais. Estade moi atentos porque en un ratiño, cando empecemos son os asuntos Quero Ser Artista, explicaremos ben a mecánica. Ademais, Pili ten que contarvos algo moi importante, os que estades na casa, unha sorpresa que vai haber o próximo sábado. Que temos que explicar cal foi a única vez que Carmen Sevilla actuou na televisión de Galicia, porque é moi curioso. Pero aí, nunha gala, non? Normal. Bueno, non exactamente nunha gala. Podo contalo? Sí. Hombre, agora que o dixeches. A ver, é que non sei si queredes que o conte agora ou despois, o sea, non é por facer moi interesante, No, ano que ven, Alejandro, ano que ven. Pero eso é un programa normal, non? Bueno, non. Ela Xa, que? os máis listos saben que pon aí especial eleccións. Como? A única vez que Carmen Sevilla actuou na televisión de Galicia foi no especial electoral de 1985. Carmen Sevilla actuando en un ¡Pam! especial electoral. Bueno, efectivamente, esto precisa explicación. Tamén creo que foi o último que se fixo, non? O primeiro e o último. No, a ver, Esto bueno, deste xeito efectivamente- sí. E ela está prácticamente retirada. Aceptou esta proposta do seu amigo Pedro Amalio López, realizador de televisión, que foi un dos pioneiros da Que televisión de chulos Galicia. todos especiais. Pues estaba guapísima Hay aí, que, ¿eh? hay que volver a traer Parada certas cousas a Sí. televisión. Hay que volver. Está volvendo moito. Sí. Este verão puxeron un programa que facía 20 anos non se facía e foi un éxito increíble. Eu digo que Carmen Sevilla como cantante non sería posible sin o seu primeiro marido, sin Augusto Alguero, que fixolle as canciones máis bonitas, canciones de amor. É curioso que canciones de amor máis bonitas resulta que levábanse fatal, él estaba con unha e con outra, ela sufrindo, pero daballe unhas canciones, mira, te quiero, que despois fixo moi de Nino popular Bravo. Nino Bravo, pero esa foi feita para Carmen Sevilla. Dependerá de vincular esta canción A gran con Carmen Iñaki Sevilla, Pues eu sí. porque todo el mundo la vincula A Nino Bravo, claro, que fue por aquel cierto, oficio es coñecido. curioso, porque Nino Bravo, del que todo el mundo ahora habla maravillas, que gran cantante, la mejor voz, empezó fatal en el mundo de la música, porque cometió el error de pedirle a Manuel Alejandro, Sí. que era el compositor habitual de Rafael, que le compusiese las canciones para su primer disco. Y entonces toda la crítica, incluso José María Íñigo, lo ponía fatal, porque decía, se parece mucho a Rafael, imita a Rafael. Y fíjate lo que es la vida, que ahora nadie pensaría que Nino Bravo se parece a Rafael, ¿no? Pois non. Pois non. Nino Bravo, por certo, outro do que falaremos, verdad? Ai, que Próximamente falar. aquí en Xuntos en Directo, como da gran Ana Quiro, outra das nosas grandes artistas. Perdón, Ay, el ay. representante de la gran Pero, artista pero, me está llamando en para, este vamos. momento. Bueno, si nos va Para, por favor, se teme perdonadnos. non hai todo o programa. Este vai nos dar Se vai nos dar algo comparada e a súa sesión, Vai falar de co verdad. manager, co Madre manager. mía. 4:33 minutos da tarde, estou a vir en directo. Un pequeno inciso Botana. sobre Carmen Sevilla. Antes aquí falábase de que non foi despedida ben, Sí, con pero un con momento honras, é con que honores. Carmen Sevilla non se foi. Carmen Sevilla segue, o sea, non é para despedila,
Está viva. Ten toda a razón o noso Botana. É verdad que sí. É verdad, porque esas cancións pois van a perdurar sempre no noso corazón. Eu non sei que están a facer Pili aí. Entre Eu estou intrigadísima quen será esa muller que nos Eu tamén, que nos eu está tamén. poñendo en contacto Parada, Eu porque con a verdad, cara de porque- Ángeles ten que ser moi estrela porque tiña unha cara de nos vai cobrar moito que estaba vai nos desesperada. cobrar moito pola chamada. Non sei. Home. Bueno, veño un aplauso para Parada. Que Que non para. pasa? Que tarde viva. Está confirmado por fin. No, os tengo que contar. Vale, Parada. No, lo he pasado fatal. No le vas a porque sufrir, no te me es había verdad. dicho que sí, que por Galicia y por mí, que somos amigos de mucho tiempo, iba a entrar hoy en nuestro programa. Pero estaba preocupado porque desde las 12 de la mañana no se veía sin movimiento. Se lo llama Pili. Digo, estoy preocupado, Pili. No. No, é verdad, Pero vou dar está. fe, Y- vou ¿Qué dar pasa? fe. ¿Tes geolocalizadas todas as túas amigas? Eso, Sí, sin pero- movimiento. O sea, que imagino ahora como espía das es que estrellas, Parada. Os dije que estaba muy ocupada hoy. Tenía cosas que hacer y se le olvidó el teléfono en casa. Y entonces su representante me ha dicho, está muy preocupada porque quedó contigo, quiere cumplir y no tiene el teléfono. Entonces me ha dado el teléfono de una amiga que está con ella para que podamos Madre mía. llamarla. Pues y vaya hablar. profesional. Por Vaya, favor, vaya, Periquiña, vaya xa por hype, eso. Belén, no se escante, como dicía José Manuel Parada, era esta muller, Estaba comentando con Parada que esta muller que cando coincidín con ela en programas de tele impoñía, non? Ah, sí? Sí, a min impoñía esta muller como unha muller sobre todo de carácter, nunca así a mirei así igual, estaba me dicindo Parada, era a cousa máis simpática Sí, que te podías sí. botar na cara. Ella estaba Sí. farta de que fuera a señora de la canción. Fíjate ti. No, quiten ya lo de señora de la canción, que yo quiero ser una mujer divertida. Teño que recoñecer que no teatro pouco a seguir. Seguir Pero máis ella, como cantante. él era actriz también, ella era actriz cantante. Cuando Sí, sí, que cantaba, todas estas contaba a mujeres- historia, era... Sí. interpretaban. Bueno, María Dolores Pradera, que temos todos nos nosos corazóns, a que fai moi pouquiño en Madrid lle fixeron un gran concerto homenaxe. Quen Porque estaba allí? Pois José Manuel Parada, como sempre. Claro, este non ano, podía Rocío, faltar. este ano cumpliría 100 anos a Pradera. Si no morrera, a Pradera tiña este ano, en agosto, cumplía os 100 anos. Ti tamén estás en todos os meollos, En chao. todos, en Parada, todos. alabado sea Dios. pero que para nos homenaxe aquí a gran María Dolores Pradera e que está a nosa Pili Pampín xa no escenario preparada para cantar unha das súas cancións máis fermosas, La Flor de la Canela. Un aplauso forte para Pili Pampín. Inténtalo. Con todo cariño, Parada, para ti. Es para el señor Botana, vamos. Déjame que te cuente, limeño. Déjame que te diga la gloria del ensueño que evoca la memoria del viejo puente del río y la alameda. Déjame que te cuente, limeño, ahora que aún perdura el recuerdo, ahora que aún se mece en un sueño del viejo puente del río y la alameda. Jazmines en el pelo y rosas en la cara, airosa caminaba la flor de la canela, derramaba lisura y a su paso dejaba aromas de mistura que en el pecho llevaba. Del puente a la alameda, menudo fiel la lleva por la vereda que se estremece al ritmo de sus caderas. Recogía la risa de la brisa del río y el viento la lanzaba del puente a la alameda. Muchísimas gracias. Gracias. Bravísima. Bueno, nosa fixen o Pili que pude porque Pampín. cantar por María Dolores Pradera impón, Impón, pero Sigo dicindo, vamos. Parada, que esta muller me impón. Si la Pradera era praderona, Pili, tú eres pampinona. E o mellor é Que que bonito. Pili Pampín todavía nos vai a cantar máis esta tarde chea de emocións. Outra das túas- Rivalizaba con la Pradera, Nati Mistral. ¿En serio? Sí, sí. Bueno, porque bueno.
A ver, hay que vincular siempre a la pradera, hay que vincularla siempre con los gemelos, los dos hermanos que la acompañaban. Y entonces, unas veces acompañaban a la pradera, otras veces acompañaban a Nati Mistral. Y por eso a veces se la reñía, aunque se levaban bien. Ay, mi Nati, mira qué foto más. Mira qué bonita. Bueno, dela facíame moita gracia, Pili, esta sonrisa que la tiña todo o rato así, que falaba sonrindo así como todo, non? Era como moi ela tamén, non? Apretando os dentes, apretando os dentes. Buenas noches, Paradita, queridos. paradita. Mira, en la manifestación a favor del buen trato a los animales, con Encarnita Polo, con Silvia. Mira, ahí coincidían Carmen Sevilla, Loles León, Isabel Gemio, Nati Mistral, Mari Carrillo, Paco Clavel, Enrique del Pozo. Parada, eu va querer che preguntar. Eu quería che preguntar dela que teño unha curiosidade que é verdad que a deixaron plantada no altar a esta muller. Ela era a novia de Toni Leblanc. Bueno. Sí, foi novia de Toni Leblanc. Eso non Estuveron sabía. a puntiño xa de casarse, pero ao final deixaron a cousa e quedou. Pero levábanse ben. Pero ao final casou. Pero Non se casou con... pero deixou non, ese día, non, non? O día da boda ou algo así? Eso non o sei eu con tanto detalle. Eu sei que foron novios e que acabou a cousa mal, pero que despois, perdonamos. Seguiu a súa vida. A mí unha cousa que me perturba un pouco da figura de Nati Mistral realmente ela chegou a apoiar a Francisco Franco durante a ditadura, porque é unha persoa que tivo opinións políticas moi controvertidas, entón iso é unha cousa que... Ela era unha muller de dereitas. Moi de dereitas, non? Pero vamos a ver, falar desde Franco. Cando morreu Franco, Lola Flores foi ali chorando. Foron moitas as folclóricas, estaban moi ben tratadas por o que mandaba entonces. Pues, como si ahora te chama o presidente de gobierno, ves a cantar Pili Pampín, tú dices, non vou, o que me pagues, o que me pagues. Si non me paga, O non. que me chama atención parada, porque estamos vendo este titular, non? Sí. Como ben preguntaba Gabri, unha muller que apoia públicamente a dictadura, e logo estamos vendo unha foto túa con ela antes nunha mani animalista. Bueno, É dicir, o sea, este contraste a mí... Non, ela, a ver, hai xente de dereitas que é moi boa xente e hai xente de izquierda que é moi mala xente. Eso de pensar os de izquierda son os bons e os de direita son os malos, non. Eu conozo de todas as partes. Eu conozco actores. Eu podía decir de unha importantísima actriz moi de izquierda, que unha vez contoume a mí Pepa Flores, Marisol, que a chamou para ir a cantar as presas e dixo, si non hai diñeiro, eu non vou. Home, normal. Claro, pero bueno, que era unha cousa máis ben social. Tal. Pero vamos a ver, nós vivimos desto. Sí, pero... Hai que ser realistas. Pero para ir a cantar a unhas presas na cárcel non hai un... Non é un ayuntamiento que te paga para que vayas a festa. A min fai moitos anos un alcalde, non vou dicir de onde, para ser chulito, porque vou dicir así, diante dos amigos estaba ali e dixome, terme que vir cantar a un sitio e porque eu teño que quedar ben, non sei que, eu dixo, eu desde que empecé a cantar teño que cobrar. Eu cobro, por cantar cobro. Que grande. No, pero a veces fanse favores tamén. Claro, pero Mira, hai moitas formas de pedir. Pili, Hai moitas formas de pedir. hai un refrán famoso que di o cantante a pasta por diante. Parece que iba desde boda. Que guapísima era tamén. Enseguida nos conta. Felicito moito a esta xuventude porque son xente que se interesa por a cultura do país. Porque a xente da túa edade non sabe nada de Imperio Argentina ni das cancións. Ni sabe quen é. Claro, isto é a nuestra cultura. Sí, é que nada que engadir, é así. Só quero pedirvos que agora estedes atentos ao que vades ver nas vosas pantallas, porque 5:20 da tarde, riguroso directo aquí en Xuntos, Totalmente. estaredes dicindo, que fai a nosa fermosa Tania Beiras É máis Rubén. desa guisa con Rubén, Os con carnavales ese xa pasaron, fondo babilón. Estamos na nosa sección favorita dos sábados. María, benvida, moi boa tarde, María. Moitas gracias. José Manuel Hola. Parada, Que que me tal? consta que unha das súas seccións favoritas tamén é a nosa Pili Pampín. Aquí estamos, Rocío. Que tal? Gustache esta sección a ti, min verdad, moito, porque Parada? María é moi boa. Bueno, a última vez saiches de aquí, E min cambioume vamos. a imaxe, María. En Madrid, como non podo estar aquí sempre, pero procuro sempre que sea posible estar aquí, tuve que arreglarme o pelo e non me gusta como de... no. Eu quero que tú me volvas a En cambiar. Madrid non saben, non? Non, habrá xente, pero claro, eu vou baratiño. Claro, Pero Parada, estás insinuando que queres outra vez, A non mí sei, non me importaría poñerme nas maus de
de María, Queres ponerte de Sí, María outra vez? sí. Ai, Porque eu non quero ser rubio, eu quero ter o pelo branco. Vale, pero entón... Branco, ese branco luminoso. Pero unha cousiña Eu para... entrei na peluquería, tesme que poñer branco, e mira que deixaronme rubio, non blanco sou non rubio. blanco Non, non estou blanco. Ti queres entón que María de novo faga masia Sí, contigo. sí. Pero para iso tes que volver mañá, porque hoxe non sei se nos dará tempo. Ou se non, Para min non é- imos dormir, no. porque ti sabes... Non é Lourdes, parada, isto non é Pero Lourdes. é un Non pode ser placer por milagros. quedarse. Mira, o difícil de vir desde Madrid aquí é o viaxe, que é largo e tal. Pero xa que estou aquí, Home, eu encantado da vida. Quédome, estou con todos vosotros. É como un pulpiño a noite que boa falta lle fai, galo. E cámbiome E con marcha María. con cambio de look, entonces No, que vamos van a a quedarse facer? mortos en Madrid cando Mañá chegue. entón parada cambio radical en Xuntos Total, con María. total, en Xuntos. Mañá Sí, cambio señora, radical de parada en Xuntos. Mira que eso leva horas, parada. Leva horas. Leva Así horas. arrancamos 5:22 da tarde. Parada Me xa sabe encanta, que tengo me cambio. Pode ir a Moi ben, túa moi ben. casa tamén Tamén, esta noite. O teu claro. marido, estás casada, O tes meu marido cociña moi ben. Pero é celoso o teu marido. No, nada, nada. Claro, di- non vou chegar el niveño aquí a pasar nada, a noite nada, ca nada. María. Tranquilo, facémolo mañá aquí, Mañá aquí, en bueno. Xuntos. E así non Non hai sabía que facer por así ligar, non hai imagínate. problemas. Veña, imos a empezar a coñecer as nosas concursantes de hoxe. A primeira chamase Noelia e ven de Ponteareas. Un aplauso. Pois nada, 90 segundos para que Noelia nos conte a súa historia. Adiante. Hola, chámome Noelia, veño de Pontareas, teño 37 anos, teño un neno pequeniño tamén. Bueno, o meu cambio, bueno, pues quero facer o cambio por sentirme tamén eu misma e, bueno, verme diferente e, non sei. Vexote emocionada. Sí, un pouco, sí. Pero vouche subir un pouquiño o micro aí para que se te escoite ben. Non sei, Pili, ves un pouquiño emocionada, non? Sí, Non sei por qué? ti. Por que queres o cambio? O cambio, bueno, sobre todo, bueno, reencontrarme a mí misma e, bueno, pues tamén estou pasando unha etapa un pouco mal e, bueno, Dixetes que tiñas 37 anos. 37, sí. 37 niños. E podemos un neno? saber por qué estás así pasando unha mala etapa? Bueno, pues a vida amorosa bastante mal, separación, bueno, pues, Pásanos a todos. sí. Eso, olvídase despois co tempo. Cando se cerra unha porta, abres unha ventana. Gracias. Ou dúas. Ou tres. E crees que te axudaría a verte un pouco mellor? Ou vexote estupenda, verdad, María? Sí, Non sei. eu creo que sí, ten un look moi bonito, vai moi ben, moi arregladiña, guapísima, e o pelo tamén o ten bonito, a ver, que se pode facer cousas, sí, claro, cortar a máis, melena máis, facer cousas. mellorar. E hoxe salindo en Xuntos, mañá chamanlle un montón de rapaces. De pretendientes, o sea que, vamos. Ademais, ela se puso aí o labio vermello, que eso Claro, sempre é xa son sinónimo moita de que forza. unha quere virse arriba, así que non chores, por favor. Un aplauso moi forte para Noelia. Agarda aí, por favor, aí al lado da mesiña. Pois a ver se hai sorte, porque, en fin, aí é que ao final nesta sección, verdad, Pili, sempre a xente... Unha aclaración. Sí. Que eu non veño a quitarlle o posto a eles, Eu fago o cambio, pero eles tamén. No, claro. Claro, non temos quero que escoller. pensen, como fai o cambio parada xa non... No, pero ti falo mañán. Mañá. Aí o Pero aquí non lle aquí quito para posto todo. a nadie. Moi Sí, sí, sí. ben. Bueno, Noelia está aí agardándose a súa quenda. Mentres imos a coñecer a nosa seguinte concursante que se chama María e ven de Ponteareas tamén. Un aplauso. Buenas tardes, me llamo María, soy de Arbo, pero resido no Concello de Pontareas. Veño porque me deron unha segunda oportunidade e estou pasando un mal trago. Perdón. Venga, un aplauso. Me encantaría poder dar o paso. De feito, levo un ano un pouco crítico, pero teño forza de vontade gracias á miña compañeira, gracias ao meu compañeiro. E nada, pois que
que estou un poquinho nerviosa, porque nunca viñen a televisión e nunca tuve a oportunidade de estar con vos. A que te referes cando dis que che deron unha segunda oportunidade? Por unha enfermedade? No, pola vida, por golpes de la vida. En un mes perdín a dúas persoas moi queridas, unha delas é a miña abuela e outra sería a miña parexa. Pois nada, a vida sigue, teño unha nena preciosa, teño... Moitísimas gracias. Quedé sin palabras, la verdad, ¿eh? Noelia, gracias por contarnos ahí, compartir esa historia. É complicado. É emotivo, e logo ten moito valor, que poidan falalo, que poidan contalo, que teñan a ilusión de poder facer un cambio, porque o máis fácil é caer, non querer facer nada, non levantarse da cama, non querer facer nada, pero axuda moitísimo, moitísimo, Dicen, moitísimo. as penas compartidas son menos penas É e as verdad. alegrías compartidas son máis alegrías. Claro. Totalmente. Así que gracias por Sí, sí, sí. compartirlo. Sí, María. Dúas grandes emotivas historias para comezar o noso Cambiamos Xuntos. E creo que temos outra concursante, non teño aquí na ficha o nome, pero bueno, imos a recibir a quen se saca un forte aplauso. Adiante! Por favor. Que queres facer? A ver, que vai queres cambiar? facer? Que queres facer? Acércate ao micro, por favor. Ese pelo é ¿Qué precioso. pasa? Que faz aquí? Eu non me podo presentar. Pois non. Pois agora xa foi. Pois, bueno, non sei, non o teño moi claro, pero... Que quería facerse? Sí, eso que... Bueno, tenéis os meus 90 segundos como todo o mundo, non? Ai, pois vale. Ai, non, por Dios. Pero Garamanciña, se non che falta detalle, filla, pero que máis que... Ai, Dios mío. Bueno, dámolle contador tamén. a ver que di, muller, a ver que di. Madre mía, xa o que nos faltaba. Veña, tempo, contanos, Garamanciña, a ver. Bueno, pois eu chamome Garavanciña, veño daqui ao lado e estaba buscando un cambio de look porque desde pequena sempre se meteron moito co meu cabezón. Claro, pobriña. Provei de todo para chamar menos atención, remedios caseiros, a ver se podía baixar a inflamación, comín bocatas de chourizo con nocilla, iba todos os días a bañar a cabeza con leite de vaca recén moxida e provei hasta saltar en paracaídas desde unha avioneta para ver se co cambio de presión ou que fora facía algo, pero nada. Entonces, bueno, veño aquí confiando en que Mariña de Ordes, pues, non sei, xa que fai milagros, a ver si podía facerme algo. Pero é que eu vexote tan mona xa con ese lacito, verdad? Con ese lacito, flequillito. Eu penso que donde non hai non se pode sacar. Oi, Pili, eres non lle moita. quites a ilusión. Pili, E ti non te está Pili, ti buenísima. non te planteaches presentarte ao Cambiamos tamén? Eu si me reduce un pouco. Tamén, como a ti. Garamanciña, hoxe non sei que dicirche, porque temos o cupo un pouco parada de feito xa colleu vez para mañá. Claro, pero por que parada si eu non? Home, pois, non sei, É que eu Garamanciña, vexote guapísima, Garbanciña. Sí. Algo queres, Pili. No, de verdad. É que como a ti eu creo que non hai nadie. Non hai outra. Guapa non, pero graciosa sí Sí, que. simpática son un rato. graciosa. Que ti crees que Garamanciña ten potencial como clienta, María? Sí, podemos cambiar de color de lazo. Ten. Podemos cambiar o lazo. E o bolso, outro bolso tamén, tamén. exacto. Sí, porque o bolso repite o moito, Moito, Garamanciña. Pois porque a mellor non cobro suficiente para ter máis. Ah, Cada un sabe o que sabe, verdad? Claro, cada un Podemos sabemos a poñer nosa historia. unha diadema, Unha sí, diadema, un día. sí. Sí, podemos, bueno, a verdad que se A pode verdad que se cambiar. pode sí. tunear un Sí, pouco, Pero que puedes conduce a moto divinamente. Sí, Pero troixome en moto hoxe. Mima, que o película. sea, sobre todo Sí, que é a miña especialidade as motos. As motos. un ten que quererse pois como é Garamanciña. Ti a verdade que estás estupenda, temos lo que dicir. Claro. Pero bueno, agarda aí cas Sí. demais concursantes, Sí, claro, Garamanciña. E como vai vir máis veces, pois ao mellor un día Outro va. día. Outro día toca, Claro. claro. Outro día E Un día que Tranquila, fagamos cocido. Claro. La garbanciña vai ben pro cocido.
é que hoxe tivemos, a ver, dúas historias, non sei que decidiredes agora, vos tedes a última palabra, pero a verdade é que María, Noelia, conmovéronos moito, sinto dicirse Garavanciña, coas súas historias. E a verdade non quero estar na vosa pele, non sei, Pili, Parada, María, quen escolledes? É difícil. Sí, María, sí. Sí. Creo que o temos claro hoxe, Rocío. Sí? Sí. Tédelo claro? Sí. Bueno, pois nada, desexando escoitarvos. A quen lle facemos o cambio? É aí que fale a nosa María, que a que o vai a facer. A quen? Pois hoxe a María tamén. Toca A María, ora aí, ven. Ven aquí conmigo, María. Buah. Que ben, que vemos sorrir a María. Moitísimas gracias. Faiche ilusión? Sí, moito. Sí? Sí. Que ben, pois a nós tamén verte xa de momento, esa sonrisa na cara. Nada, por temas de María. Esperemos que despois sea moito máis grande todavía. Hai que facer ya foto de antes e Sí, despois. sí, sempre facemos ya. Sí, sempre facemos. Se verás o logo é un cambio O que espectacular. cambiei eu cando Claro. pasei por as túas maus. Mañán hai que facer outro, entrar e salir, o túa. Toda. María, deixote nas máxicas mans de María para Vamos que allá. corrades aí o noso backstage. Vale, ven María. Que empeza aí María a facer a súa maxia. Se sabedes que la non se vai ver durante toda a tarde e que en un ratiño veremos ese resultado. 5:33 e agora ímonos correndo con Noelia, porque a ti Parada gustan as vieiras? Hombre, a quen non, unha vieira, por favor. É un manxar. E ademais agora mesmo o molusco de moda. Que ricas estamos dicindo aquí, verdad, Pili? Madre mía. Que me gusta a mí. Son das miñas favoritas tamén. Que fantasía. Bueno, subió a temperatura aquí no plató, verdad? Buah. Alejandro. Vaya numerazo. Bueno, e mirade que nos Que acompaña. calor, que calor. Grande. A fermosísima Naquiro. Ligadísimos, a verdade, porque aquí está Parada. Lo tengo confirmadísimo. Confirmado. Confirmadísimo. Parada. Vamos a conseguir hablar con una grande, de estas grandes, que afortunadamente está viva todavía. Buah. Que hablamos mucho de gente muerta, pero quedan las vivas para hacerle homenaje en vida aquí en Xuntos. Claro que sí. Que ben, pois que intriga. Ay, qué rico sois. Tengo que venir más veces. O Paradiña, Non que rico, paramos de Paradiña, dicircho, que Parada, rico. é así. Que digamos unha cousa, isto nestos tempos, Pili, era algo transgresor e Sí, moi daquela, empoderador sí. que dicimos agora, Belén. Para mí é complicado, o sea, eu mesma teño un conflicto cando vexo as vedettes, porque claro, ao final eu entendo, obviamente a sexualidade feminina, ser bastante conscientes do noso corpo é algo que sí que empodera, pero para mí o concepto da vedette se nutre moito de satisfacer a unha mirada masculina. Entón, para min, o sea, a sexualidade femenina concebida como un produto para a visión masculina é algo que non é empoderante. Por lo tanto, eu, claro, non acabo de empatizar a esos niveis de algo que te empodera cando é algo para satisfacer a un Pili, home. tú como ves? Porque, a ver, eu decía dende o principio que a min o que me parece complicado dende o punto de vista artístico o que facían, é dicir, cantar, interpretar, bailar esas coreos. Ensayar cunhas coreografías espectaculares, porque eu me acordo fai moitos anos coincidir con Norma Duval en Vigo nun especial para a Televisión de Galicia e nos ensaios había caído resbalado un bailarín e ela resbalou tamén. Armou un pitote, porque dixo que baixo ningún concerto quería que aquelo que non se soupera que quedara ali, que houbera nos ensaios ese error, non? O sea, era tamén, veíase que era moi meticulosa no traballo que facía, pero daba gusto. Eu despois vina en directo nun teatro e o espectáculo era maravilloso. Sí, non, é moi difícil. Esta foto con la hermana, con Carla. Con Carla, sí. ¿Cómo definirías a Norma, Parada? Una mujer muy lista, muy inteligente. ¡Viva la pluma! No hai revista sin pluma. Bravísimos, pois é verdade. Hablando de raíñas do espectáculo, la Cantudo, por favor. María José Cantudo. Vamos. ¿Os gusta María José Cantudo? A mí sí. ¿Admiráis a María José Cantudo? Bueno, oye. ¿Os gustan sus películas? Todo. Pues la sorpresa que yo tengo hoy para este programa es que vamos a hablar en vivo y en directo, homenaje en vida a María José Cantudo. Bravo por Parada, sí, Bueno, señor. Gracias. hay que dar... Hay más de Paquita Rico detrás de Iria.
Qué mujer fermosa. Guapa, de las más elegantes, qué temazos. Qué guapa, qué guapa. Buah, qué galería de mujeres espectaculares estamos lembrando esta tarde. Ai, temos que irnos a publicidade, que magua. Pero mira de isto, porque fai un anaquiño neste programa onde pasan cousas rapidamente. Mira, parada. Por favor, cambiamos. Claro. Oye, me habéis quitado músculo, me habéis quitado Parada músculo. anunció que mañana se sometía a un cambio radical que veremos este domingo. Parada, que esto non é ¿Cómo Lourdes, aparecerá Parada? Non o sabemos. De momento En imos la a foto publicidade. pierdo esa foto, pierdo. Ata agora. Qué bonito, toca abrir capítulo Ana Quiro, porque para mujeres polivalentes, polifacéticas, grandes artistas piliña, que Ana... Home, para min a mellor. É unha das nosas. É nosa. Sí. Para min a mellor, sí. Gran señora, gran artista, gran profesional. Emprendedora, productora, todo. Empresaria. Todo. Presentadora. Galego para min. Naya, incursora, que puxo un montón de temas en actualidade, foi Total. rachando un montón de preconceitos sobre a música en galego, cantou en galego cando ninguén aínda se atrevía a cantar en Foi nos galego. abrindo camiño as que viñemos detrás. Todo o que moi podamos como dicir lamenta. é pouco sobre ela. É moi importante para xente que estaba na emigración tamén, que fixera esas cancións en galego, que a xente que estaba fora agradeceuno moitísimo. Moita xente, como é o meu caso de Ana Quiro, tiñamos que ir a traballar fora. Claro. Éramos emigrantes. Eu conocina en Barcelona, eu fui a estudiar e a traballar en Barcelona, ela estaba ali cantando con José Luis Camariñas tamén. José Luis Blanco, Que campaña. elí chamábase José Luis Camariñas como pueblo donde naceu. Blanco Campaño, que vimos antes no Vamos a especial mandar un electoral. pico a José Luis, que nos ve todas las Un tardes. aplauso para Blanco Campaña. É a súa muller Pilar, claro que sí. Éramos Sí, interpretaba. O que Sí. pasa quizá esta non fora a mellor interpretación de Ana, Claro. porque non sei por qué. Ademais non foi para arriba esta serie, porque ela é natural, fala como é ela. Sí, ten un galego precioso. Ela Exactamente. quedouse ca gana Pero de non sei. facer un programa conmigo. Queremos Ana Quiro e queremos homenaxeala cantando, como non, coas grandes Pili Pampín e Tania Beiras, que nos van a interpretar Galicia, Terra Meiga. Un aplauso. Ay, la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la, ay la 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 la. Ven queridinho, ven que te quero dar todo o meu cariño. Ven queridinho, ven que te quero dar todo o meu amor. Quero te cantar Galicia, quero te cantar Galicia, desde este lado do mar. As penas que levo dentro, que por ti me van chorar, que por ti me van chorar, que por ti me van chorar. Quero te cantar Galicia, desde este lado do mar. Miña terra queridinha, non che podo olvidar. Galicia, terra meiga, miña casa, meu lar. Miña terra queridinha, non che podo olvidar. Os teus aires do monte, os teus aires do mar. La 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ven queridinho, ven que eu te quero dar todo o meu cariño. Ven queridinho, ven que eu te quero dar todo o meu amor. Cada momento que pasa, cada momento que pasa, Galicia quero che máis. Quixera morrer en ela como morreron meus pais, como morreron meus pais, como morreron meus pais. Cada momento que pasa, Galicia quero che máis. Miña terra queridinha, non che podo olvidar. Galicia, terra meiga, miña casa, meu lar. Miña terra queridinha, non che podo olvidar. Os teus aires do monte, os teus aires
rapazas, qué maravilla, qué bonito, qué canción fermosa. Os vosos pés, de Ana qué maravilla de Gracias, artistas. qué As dúas vosas gargantas. artistazas. Sí, sí, absolutamente. Quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con trajes e trazos de estrella solista que fai suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Qué emoción, é que non queda nada, parece onte cando arrancamos, Pili, rapaces, De verdad que estamos sí. outra vez aí na final. Maravillosa. Sí, sí, outra Eso está responsabilidad, nervioso, hombre, claro. Bueno, e ademais é que hoxe, Pili, aparte de estas novas reglas que se coñecen dende agora os nosos concursantes, tesnos que contar hoxe outra novidade importante para a semana que ven, non? Sí, pero máis pa diante, vamos, mante la intriga. Non vou contar todo así de golpe. Ti como parada, que parada Totalmente. saco de un sitio aí tamén. Toda tarde estuve aí o secreto. Vamos, parada tímonos en tensión aí toda a tarde con esa maravillosa chamada con María José Cantudo. Bueno, que? Comezamos ou unos rapaces? Claro que Sí, sí. Veña xa. veña, pois comezamos a recibir os nosos concursantes. A primeira de hoxe chamase Martina, un aplauso. Guapísima, vou por un micro para que se te escoite ben na casa. Martina, que guapísima, que tal? Benvida. Grazas. Bueno, Que nos vais a facer, Martina? Un baile de jacks. Anda! Madre mía, un Cantos baile anos de tes? 10. 10. E levas moito tempo bailando? Desde outubro de 2023. Caramba. Nada, 2 meses. ¿De dónde es, Martina? De Vigo Cabral. Ay, de Cabral. Pero tú a veciña non a conoces. Pero, eu non o coñezo, pero temos que vivir cerquiña. Eu son de Cabral tamén, teño que dicir. Xa medio punto tes pola miña parte. Eso non se vale, no. bueno, pues desexando ver con que estilo nos sorprendes. Estás nerviosa ou... Un pouco. Estás un pouquiño nerviosa? Pois mira, Martina, ti disfruta. seguimos en Xuntos Quero Ser Artista, eu moi ben acompañada de Martina. Como estás, xa menos nerviosa? Sí. En que ben lle sentou a publicidade, aquí a nosa concursante. Guapísima. Que descubríamos antes da publi que sodes veciños, Rubén. Somos veciños, xa que somos veciños, quero preguntarche, onde estás a ir a clases de baile? Algúnha escola de aí de Vigo? ou onde? Bambalina. A Bambalina. Eu tamén fun a Bambalina, mira. Un saúdo a Nati, a Águeda, as directoras, a todo ese equipazo que estou seguro que van a facer que as chavalas bailen tamén como vai bailar Martina esta tarde. Ole, ole. Que importantes entendo que son esos mestres que vos ensinan, Sí. ¿no? Todos os pasos, todas as cousiñas. Bueno, creo que ela está desexando xa bailar, así que non che vou facer esperar máis. Un aplauso moi forte para a nosa Martina, adiante. Esta noite foliada, esta noite será a noche nocturreira, compañeiriña leal, compañeiriña leal, compañeiriña leal. Esta noite foliada, para cantar veño eu coa pandeireta na man, a turuxa canta a min, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar. Hoxe todas nos
bravísima. Ai, Caramba, Martina. Contas eu de cantos meses leva bailando, porque dixo outubro de 2023, pero leva 6 meses bailando, Martina. Moi poucos, por eso mismo. Estaba... Eu vía moi segura, non? Verdad? Víase moi rindo, fora nervios, non parecía que os tiñas. Ai, a mí gustoume moito, bonita. Martina, a mí o que máis me gustou de ti, aparte de que bailas de maravilla, vamos, me gustaría a min aprender a bailar así como estás aprendendo ti con só 6 meses. É o teu sorriso, a maneira na que te movías do escenario e como sorrías. Facíasme sorrir a mí tamén e parecía que estaba bailando aí contigo, de verdade. Enhoraboa porque fixeches unha actuación moi bonita. Gracias. Martina, sabes o que me gustou tamén moito? Que o jazz habitualmente mestura diferentes estilos de baile e gustoume que tú tivo toques de folclore galego e logo, para levar 6 meses, chamoume moitísimo a atención que tes o ese do corpo moi ben centrado, mantés moi ben o equilibrio, cando colles a altura mantés moi ben o equilibrio, entonces felicítoche porque son cualidades que a lo largo da túa carreira como bailarina vas a precisar, esas tes. Parada, ti que te Está pareceu? empezando a rapaciña, está empezando. Si ahora baila e si de ben, como bailará cando sea xa adulta? Hai que empezar moi tempraniño para poder bailar. Ademais está moi ben que ahora o baile está moi de moda, hai moitos programas na televisión que promocionan o baile. É algo moi importante porque bailar costa moito tempo, hai moito sacrificio e merece a pena que sigas por este camiño porque tes cualidades. Martina, tes o xurado no bote así de primeiras, que ben, non? Contenta? Sí. Ai, que sonrisa ten. Un aplauso moi forte para Martina. Pois aquí preparados xa co noso seguinte concursante que traes a un tapetiño na man, eso nos dá algunha pista. El é o mago Álvaro, un aplauso. Gracias. Me voy a poner por allí, donde el jurado, y a ver qué sale, espero que salga bien. Porque ti xa queres chegar e comezar saco. Sí, eu quero chegar e marchar. Espera, Alvar, que queremos saber algo de ti. Claro, A ver, desde cando faz masia? Pois desde hai un par de anos. Non sei canto, xa o olvidei, pero un par de niños. Ela, por que olvidaches? Porque mago. xa foron moitos. Moito. Vale. Gusta che alguén especial? Estás indo a clases, foches? Non, normalmente todo autodidacta. Se empeza a decir aquí magos que me gustan, non acabo. Vale. Podo che dicir Fantamariz. Vese a ansiedade por actuar. Tes presa por empezar e acabar. Sí. Vale, Pero, mira, marcha chutasi ou algo. Non, pero que eu quero facer Poñemos magia. choutro, ti tranquilo, que nós poñemos choutro taxi, non marcha. Pois ben, vente, a ver, onde Ven pa cá. te queres poñer? De lado de... ¿Cuál es vecino teu? ¿De dónde ves? ¿De dónde ves? De onde ves, Alvar? Veño de Rivadavia, de Ourense. Perfecto. Si vas ao Ribeiro Aquí vas a Navia. porte. Sí, Si vas ao Ribeiro, vai por Rivadavia. un bovino. Vale. Entón, voume por aquí. Vale. Mira, teño por aquí unha, dúas, tres e catro cartas azuis, non? Sí. E por aquí son todas cartas brancas, menos unha que é o as de tréboles, non? Este é o as da sorte. Tens que seguir para gañar. Recordade que está en terceira posición. Unha, dúas, tres, non? Vale. O que vou a facer é invertir o orden das cartas, así. Unha, dúas, tres e catro. Entón, en que posición queda o as de tréboles? Primeira, segunda, terceira ou cuarta? Ya me perdí. Eu tamén. Ni idea. Bueno, está na Eu terceira. vou arriesgar, veña no tercer puesto outra vez. Non está no terceiro, ni no segundo. Porque, de feito... Está no primeiro. Normalmente dime que está no segundo, porque se invirto orden, sempre está no segundo. Pero aquí o que hai é unha carta branca. O que pasa é que o as sempre viaxa hacia baixo. Por que? Pois non o sei. Pero isto sempre é algo un pouco extraño, non? Pero vamos a intentar outra vez. Vamos a dar a volta e o vamos a perder polo medio do paquete. Entón, unha pregunta xa máis sinxela. O as que está do dereito ou do revés? Complicado. Do dereito. Acaba de darlle a volta. Vale, pensei que dicías así, pues vai estar do revés, claro. Vai estar do revés, non? Se veis que está do revés, perfecto. Ti gañas. O único, outra preguntiña xa máis difícil. En que posición está? Xa ven de todo. Primeira, segunda, terceira ou cuarta? Terceira. Terceira. Vale, pero que eu vou facer así? Soplo un pouquiño. E de repente, aquí aparece unha carta branca. E de feito, o as que antes estaba dado a volta xa non está no paquete. Pero sabes que temos que facer para que volva? Temos que soplar todos xuntos. A de tres. Unha, dúas e tres. E entón, o as aparece. Anda. Pero
teño unha última oportunidade para que podes gañar. Dicídeme, de que cor é o dorso do as de tréboles? Azul. Azul. O que pasa é que sabedes que o as desapareceu e volveu a aparecer. Bueno, iso dixéchelo ti, eu. Bueno, o caso é que o increíble é que cando aparecen de novo, sempre hai cambios. En este caso, o as é vermello. Non me esperaba isto. E como vexo que non vades a gañar nunca, case mellor collo o tapete e as cartas e me marcho. Moi ben. Moi ben. Ven aquí conmigo. Ten razón que non vamos a gañar, non íbamos a acertar Bueno, nunca. é un home que me encanta porque vai ao grano. O Sí, sea, sí, sí, él, en fin. Si eu máis xa. Sí. Bueno, que vos pareceu o truco, Pili? Pois a verdade é que por pouco non me entero moito, pero... Tú ben, porque non sei onde sacou a carta roja. Mira que estuve mirando ben para man. Sí, non sei. estuve aí bicheando a ver se te pillaba, pero non... Técnica ten, pero creo que si queres dedicarte ao mundo do espectáculo, tens que facelo un pouco máis fácil de entender, porque estábamos dicindo, onde está a carta? E non nos aclarábamos, non? Creo que é un consello bon, non? Sí, Que sí. tens que facer un pouquiño máis fácil. Vale. Quizáis ao mellor un pouquiño máis lento, porque eu estaba como con ansiedade tamén de Para a próxima miralo. fago máis despaciño, máis Pero claro. bueno, estuvo moi ben, porque eu non vamos para nada. Pillo. No, pero é que Alvar ten o turbo. Alvar pensa ten o turbo posto, quere pensar... E sabes o que pasa, Álvar? Que xa temos visto algún mago máis e xa parece que estamos a coller experiencia un poquinho en Vermasia e xa estamos un poquinho máis duros. Pero o Máis truco exigentes. estuvo señal, ¿eh? Sí, Somos nós sí. que queremos dar así un poquinho de caña porque sabimos a uns magos estamos un poquinho exigentes. Vale. Pois vai con este bo sabor de boca, un aplauso. Xa estou coa nosa seguinte concursante, vai a semifinal, estamos tendo hoxe, ela é Berenice, benvida. Hola, gracias, buenas tardes. Bueno, que nos ves facer? Bueno, este programa la verdad que es súper novedoso, súper cultural. Habéis hablado hoy de un montón de cosas que, bueno, aunque yo me dedico a la música no sabía. Así que me parece estupendo. Bueno. Yo he conocido mucha gente aquí y he conocido participantes anteriores y la verdad que una maravilla. Están todos encantados. Pero que nos vais facer, Berenice? Voy a cantaros. Ai, ves a cantar. A todos. Dedicaste a... Ben, estas palabras fermosas. Sí, Agradecese moitísimo, Pois sí, un aplauso. Moitas grazas. Claro que sí. Me dedico a la verbena contestándote. Dedicas a verbena. Sí, hace Anda. pocos años, no sé, desde el 2017. Llegué a España en el 2017. Fai poucos y dis, entonces, bueno. ¿De dónde es? No, yo soy de Vigo, pero me fui a Alemania a trabajar y cuando vine se me dio la oportunidad de empezar con la verbena. Ah, que ben, que ben. Bueno, o sea estou que desexando escoitar, sí, entendo que nos vas cantar unha Gracias. canción aquí, non? A todos nós. Sí, por supuesto. Pois nada, un aplauso para Berenice. Deseándolo. Muchas gracias. Con palabras sencillas hoy quiero decirte me gustas de pies a cabeza. Es más claro que el agua que te necesito y me gustas todita completa. Y es que tu belleza es incomparable. La naturaleza fue buena contigo. Hice la elección correcta al elegirte para estar siempre conmigo. ¡Vamos todos! Me gusta todo de ti, tu sonrisa, tus ojos, tu cara y esa forma tan dulce de hablarme. Si me besas me llevas al cielo, siento ser el aire. Me gusta todo de ti, eres linda por dentro y por fuera. A tu lado todo es tan perfecto. Eres más de lo que yo merezco y sin duda alguna cuánto me gustas. Muchas gracias, muchas gracias. ¡Qué chulo! Bueno. Ai, Berenice,
dice que ganas de verbena xa, a ver si ven Verdad, yo cambio también. tempo xa. Acabo de montar mi grupo y no damos salido. Ay, sí, ¿cómo se llama tu grupo? Grupo Harmony, recién. Harmony. Perdón, recién montado. Harmony, así. Sí, sí, en Instagram, Grupo Harmony. Ah, perfecto. Se nota que tiene profesión la chiquilla, ¿eh? Solo empezar a moverse y dice, esto no se Tengo que improvisa. empezar a moverse, Esto no es de un día para otro. De momento estamos con ensayos, que eso va poco a poco. Sí, bueno, estamos todos con ensayos, pero xa gana de verbena, xa gana Ay, de sí, sí, festa, sí, eso sí. ganas Ganas de ir a todos los playa, pueblos, churrasco de ir por na Galicia, praia, de venga. compartir escenario con los grandes. Exactamente. De todo, vamos. Quiero que llegue pronto la primavera ya, oye, que ya está Semana bien. que viene. Claro, Semana que prontito. viene, ya está. Y el cambio horario, todo viene. Exacto. Domingo de Ramos. Qué bonito. Notábanse Muchas as gracias. tablas, Notábanse as tablas e que mágoa ese tempo que estivestes fora que non puidéramos disfrutar de ti nas verbenas, porque estamos aquí os 4 como se estuviéramos nunha verbena Que ademais de eles verdade. unha canción, Unha canción das moi da- guai. de Ay, verbena, esa canción es de mis verbena. preferidas. Siempre que voy a algún sitio, esa o la de Te vas o una así de estas que me gustan a mí. Hai sangre verbenera, moi ben. Da alegría a la muchacha. da Pois sí, alegría. sí, Gracias. saímos máis con alegría, sí. Muchas gracias. Esta muller. Pois nada, moita sorte Nada, na muchísimas semifinal, gracias. a ver se te vemos aquí mañá, so vai depender do Ojalá. xurado. De momento, un aplauso moi forte para Berenice. Muchas gracias, muchas gracias. Bueno, temos, por certo, se Rubén, unha representación de Vigo do Talent. Que está moi completiña, gústame. Sí, sí. Veña, Vigo aí. Que o- trouxeches, non foi un autobús aposta, de Vigo, pero- hoxe? Non vou decir, non vou a contar nada. Pili e eu estamos a preparadas para, bueno, Hai que ti dar sobre algo, todo, para Cartiño, dar a Rocío, grabacións. claro que non demos nada en toda a tarde. Eu estou deseando dar 160 euros que veñen moi ben. Quiero ser artista. Que grande a nosa garabanciña. Deixo vos. Eso, Rocío, ti marcha. Que eu teño moito lío aquí con Pili. Pero vamos a ver. Quere cambio de look, quere estar comigo nos garbanzos, quere estar no meu consultorio. Que máis quere? Presentar o programa? Bueno, pois igual empeza a ter peligro o teu puesto, Pili. Non, non digo meu, o de Rocío. Ah, de Rocío no, que ela é moito máis guapa que ti. Rocío, deixámola. Ai, por eso quería os teu... Bueno, vou calar, peña. Sabe que temos 160 euros, non? 160 euriños que teño quentiños neste bolsilliño. Nese. Ah, bueno, pensei que era noutro. Bueno, é algunha pista quere dar ou ven usted... Pista no, que pista. Sabemos que hai máis que da outra vez. Pero dea unha carretera, unha pista, un atallo, eu que sei, o que Pois queira. mira, hai máis de 63.000 euros. Digo, euros, sí. Garbanzos. Ai, bueno, non pasa nada. Tamén dito que de vez en cando usted mete la pata, non vai ser sempre os demais. Exacto. A ver si temos chamada. Hola, moi boa tarde. Con quen falamos? Hola, boa tarde. Hola, bonita. Como te chamas? Son María Mirás. María, de donde nos chamas? Son da Meneiro, de Teo. Ah, eres veciña miña, María. Correcto, Pili. Non vale ter correcto. enchufe, Pilar. Non vale ter enchufe. É da Meneiro, seguramente nos coñecemos, pero agora non me dou conta, pero sí, contentísima de recibir chamadas de veciñas miñas. Que tal, Claro María? que sí. Todo ben? Moi ben, gracias. Así me gusta. Bueno, Oiche, María, esta señora moi amiga, pero o número non o sabe, eh? O número de que? Non sabes cantos garbanzos hai? Pois non. Ah. Pero está as ti para dar unha dalle unha pista, home, que é veciña miña, ó. Unha pistiña, Dalle aí, porque eu ó. tampouco non o sei fixo. A ver, dixeches que hai máis de 63.000, non? Sí. E menos de que? Bueno, é menos de 100.000, veña. Mira ti, te pista deches. Bueno, a ver, Marilla, si tes suerte, miña filla. Tes dúas oportunidades, veña, dalle. Mira, 62.509. Para, María. Dixenche máis de 63.000. Ah, pois perdín a pista do programa anterior. No, si cho acabo de decir. Xa. Non che fai caso nin a xente que chama, Pilar. Vamos a ver, tes unha oportunidade, non oímos nada, veña, vamos. Dalle aí, María. María. 63.980. 63.980. Que? É bonito. Non me toque o flequillo, Pilar, que eu non che toco a ti nada. Estaba che sacando o pelo diante dos ollos. Respétame, Pilar, cada un co seu espacio vital. Hai máis garabanzos. Ai, María.
máis, moito máis. Digamos que máis, Pili, que non queres soltar todo. Espera, home, espera, que ten outra oportunidade. Veña, Mariña, por 160 euros. Veña. 84.000. 84.000? Bueno. Sí que se veu arriba, María, sí que se veu arriba. Moito. Hai menos garabanzos. Oi, María, canto sinto. Nada. Un bico enorme para ti e para o Carmelo. Moitas Chao, gracias. cariño. Gracias a todos. Chao, Hasta luego. amor. Chao, bonita. Ai, ches Pilar. Ai, que? E aí faise o Carmelo en setembro, non? Sí, señora, Virgen do Carmelo, nunca foches, non? Ai, teño eu botado Padres Nuestros ali para que me deixes en paz. Sí, debaixo do palco, seguro. Bueno, Pilar. Sí, por favor. sí. Ai, si na conoceré a usted. O 7 e 8 de setembro. Mentira cochina, 8 e 9. Bueno, pues vale, 8 e 9, sí, pode ser. Ves? Sempre gana unha. Sempre, eu que sei. A ver se tes outra chamada por A aí. ver se hai outra chamada, veña, vamos. Non hai, ves, que non hai nin que colla o teléfono. Espera, muller, espera, aquí no, tranquilidade, a ver se hai alguén aí. Hola, moi boa tarde. Hola, ¿Ves? hola. Podo participar eu tamén, nos garbanzos? Que no. Non me deixas ir ao cambiamos. Non me deixas, nos xuntos quero ser artista. Non me deixas presentar. Que si ao cambiamos, vamos a cambiar. Eu voulle traer un día unha tiara, eu que sei, unha coroa, un lazo de outro color, para que se vexe usted máis distinta. Pero eu veño con todo o xogo. Ai, si, o vestido xa me vai salir moi caro. Porque son unha facción víctima. Víctima é bastante, sí. Víctima é bastante. Bueno, hai Mira, chamada. vamos ao público. Hai chamada, non hai A ver, chamada. espera. Porque eu igual teño máis A ver, axudas que ti. Salude usted. Hola. Vale, Pili, como aquí non nos contesta nadie. Vai buscar o microfoniño, anda. Vai buscar o micrófono, Sí. Ai, gracias. Podo ir ao público? Veña, vamos ao público. Veña, vamos ao público. A quen? A quen quere usted? Dígame aí. Aquí. A ver, Pili, non non me queredes toles. 160 euros. Quero eu, No, ahora xa son 170. Ai, 170. Ai, é verdad, nena. Como te chamas? Ana. Ana. A ver, Ana. Pois, cantos dixeches? Máis de 63.000. 64.000. 64.000. Moi bonito o número, moi bonito. É que? Pero hai máis garabanzos. Ana, de onde eres? De Campo Rapado, Oural. De Campo Rapado. Bueno, te sabes que tes outra oportunidade, non? Sí. Pois dalle aí. Pois dixen 64.000... 64.500. 64.500. Que? Claro, ti como non sabes. Claro, por eso te estou preguntando. Hai máis garabanzos. Hai máis garabanzos. Bueno. Ai, que facemos? Probamos a ver se hai chamada. Dille hola e saluda. Hola. Hola. Que tal? Moi ben. Hola, que tal? Moi boas tardes. Moi boas tardes, Pili. Que tal? Con quen falamos? Con Manolo. Manolo. ¿Dónde estás, Manolo? Ahora mismo en Santa Comba. En Santa Comba. Sí. Que tal tempo fai por Santa Comba, Manolo? Moi malo, pésimo. Sí? Sí? Bueno, que nos que levamos aquí encerrados todo o día, pois non sei ni que tempo fai fora, Non pero sabemos bueno. se chove, se fai sol, Pero bueno. A ver, Pero veña, Pili. Manolo, a ver si Cantos cartos son, Pili? Cantos cartos son? Que non o sabes. Si tal, 170. 170. No, 180. 180, pero vamos a ver si antes eran 160, ahora son 170. ¿Qué me quieres tolear la cabeza? A ver, cantas veces concursamos hoxe? Ai, é verdad, 3. Vale. Perdón. Eso, arrodíllate. A ver, dime, Manolillo, por Dios, que estas mujeres acaban conmigo, de verdad. A ver se me dices falar, se non me dices falar, que podo decir. Sí, cariño, fala o que queiras. 66.500. ¿Qué? 66.500. 66.500, garbanciña, ¿qué? Máis garbanzos, máis garabanzos. Máis garbanzos. Bueno, Manolo, tes outra oportunidade, dalle, meu rei. Vamos allá. 68.750. 68.750. É máis bonito, ese número xa me gusta un pouco máis. Sí, é que? É que non é correcto, muller, non iba a acertar agora. Máis garabanzos. Manolo, síguenos vendo
bico para Santa Comba. Gracias, Manolo. Hasta siempre. Chao. Eu marcho, Pili, que me está parada aquí. Veña ahora, veña ahora, veña ahora. Eu veño mañán con máis garbanzos. Aplauso para Pili Garabanciña. É que sodes unha parella que encantados nas dúas. Vamos aquí no nosos xuntos, quero ser artista, coas nosas cuartas concursantes. Benvidas, como estades? Moi ben, gracias. Bueno, estas dúas mulleres fermosísimas, Alba e Ainara. Ao revés. Alba e Ainara, benvidas a Xuntos Quero Ser Artista. Hola. Hola. Que nos vindes a facer? Pois así un diálogo entre dúas señoras maiores. Vaite preparando, eh? Sí? Ui. Que vos gustou o teatro? Sí. Sí? Vades a teatro? Sí. Ah, que ben. E contestan a vez, sí. Sí. É como unha é da Pobo do Caramiñal e outra de Ordes. Como que estudiades en Santiago? Sí. Ah, xa me parece, xa. E aí xuntastes vos e decidistes facer así un dúo cómico, non? Sí. Un dúo teatral. Alguna das dúas arrastrou a outra? Empezou unha primeiro e logo a No, outra? foi mutuo. Sí? Ah, que ben. Bueno, pois a ver, Para vamos o look, coitadas. así das dúas. Estupenda, pero que está moi ben que haya mulleres en dúo, ¿no? Sí, sí. Martes y 13, típico, moitos Cruz homes, pero dúas mulleres, bueno, as virtudes estuveron tamén, pero na actualidade non hai moitas mulleres, así que tedes un camiño por diante. Que ben. Vamos a verlo. Sí, claro que sí, desesando verbos. Un aplauso para Ainara e Alba. Bos días, Maruxiña, quienta, visto e quiente, ver. Será porque non me boto tanta merda na cara como a ti? Cántame un paxariño que xa non estabas con Roberto. Ai, Robertiño, canto boto de pé. Pero bueno, ti ben sabes que eu moito tempo sin... Non podo tar. Se mataras o tempo noutra cousa, ibache mellor. Pero non che contei. Metime un cursillo destos de cantar e dáseme de maravilla. Este verano acabo na Panorama e con Lito na cama. Que vas a acabar ti na Panorama? Mira, Maruxiña, un día vai che dar un mal da envexa que me tes. Estou pa mollar pan. Sí, tío, que és unha desgraciada. Pero coita unha cousiña. E que facedes? Porque se cantades as cancións da Pili Pampicha me podes ir anotando. Esa verma que canta, que bueno, dá justo. Ai, pois se non recordo mal, pareceme vela outro día así cun rapaciño moi xoven para ela. Eres unha exagerada, muller, terá que disfrutar. Pois non pejan pa nada, eh? Claro que non pejan porque o único que teñen é un contrato, unha canta e outro dalle aos discos. Pois a que canta tan ben, únete con eles. Mira, vouche fazer unha demostración, agárrate a silla. Ojalá cando cante Pois a verdad que me sorprendeches, pero para mal. Ai, Dios mío. Ai, que pena, que me soubo moi pouco, de verdad. Xa. Estaba disfrutando. Créeme, estaba me gustando. Pero son un pouquiño, vos que pensades? A verdade é que están Eso geniais. é sinal, ¿no? Que temos que ter un tempo limitado, claro, os nosos concursantes, que sodes moito, pero que se quedaran con ganas de máis, eso bo, eh? Además, eu estou un pouco de acordo co que dicía Parada. Dúas rapazas e demais dúas rapazas novas, porque que están aí na flor da xuventude, Facendo de bellas. Dúas rapazas facendo de bellas moi ben. Solo lle faltou, para ser de homes, traer os grelos. Tiñades que traer aí un manoxo de grelos e mentras manoxaba de los grelos, tela conversación. Pero moi ben. Unha vai de fina e a outra vai de... Entendes? Eu non sei o que estaba vendo aquí, que vos apuntastedes a teatro porque fostedes de público a Land Rover, non? No, eso foi Ai, ti. Pois eu non sei que está esperando Land Rover para levarnos a facer un sketch, de verdade, porque estades á altura, de verdade, de calquer humorista. Estades Pois, moi nós ben. problema en ir non temos, eh? No, de verdade, felicidades, rapazas. Gústame moito que dos rapazas novas veñan aquí a facer teatro e a ensinarnos o seu talento. Noraboa. Moitas grazas. Outras que teñen futuro nesto. Esa cara expresa moito, mira, esa cara expresa moita cousa. Ainara e Alba, facer rir non é nada fácil, ao revés, é moi complicado facer rir hoxe en día. E a mí fixestesme reír, e por eso vos dixen antes que me quedou o texto moi corto, moi corto. Gustaríame seguir escoitándovos máis Está veces. moi ben porque
fan reír falando de Pili Pampín, non se ríen de Pili Pampín, é moi importante, que hai xente que fai reír meténdose ca xente, non? Non. Moi ben, humor blanco. Felicidades. Rapazas, correr aí o backstage. Pois estou ca seguinte concursante os Desuntos Quero Ser Artista, Tamara, benvida. Moitas grazas. Bueno, guapísima Tamara, rapaces. Que nos ven a facer, Tamara? Pois eu vou a facer unha fusión de danza do ventre galaica. Que mezcla. Chámame a atención a ver como fai iso. Pero que te dedicas a iso, Tamara? Sí, son bailarina dende fai moitos anos, o que pasa que, bueno, a vida vai te levando por camiños, entón atopei o meu propio estilo, traendo de fora para aquí e facendo un pouco meu, digamos. Ajá. Genial. Bueno. Unha mistura propia, entonces, non así? Moi ben. Pois hai ganas de vela, verdade? Totalmente, vamos. Pero de onde é? A ver se veciña de algún. É de Teo, é de Teo. De Teo. De Teo. De Teo non hai naide. De Teo non hai. Bueno, Teo aquí en Santos. Eu son de Teo, Tú eres de Teo. claro, parada. Sí, sí, Si sí. creí que eras de Nueva York. Sería de Bronx. No barrio de Bronx. Imos ver a ver que nos trae Tamara. Un aplauso moi forte para ela. Qué chulo, Tamara, ven aquí conmigo. Bueno, xurado, que vos pareceu? Vamos, eu estou anonadada porque eu son incapaz de mover a cadera como fai ela, a cintura, vamos. Pareceme complicadísimo mover a cadera, as mans, o sea, notase que levas anos bailando porque non me parece nada doado este tipo de disciplina, non a boa, porque me gustou moito. Sí, leva o seu tempo, pero eu recomendolle a todas as mulleres, e os homes tamén, pero é unha danza moi propia para mulleres porque moves todo dende o útero. Aínda que non teñas útero tamén se move esa enerxía e é moi beneficiosa para a vida en xeral. Sí, por suposto, pero o que pasa que levas moito tempo practicando a danza. Dende os 20 anos, máis ou menos. Claro, notase. Isto en Teo ten que ser un escándalo, non? Por as rúas de Teo facendo... Bueno, a ver, pola rúa non vai facendo esto. Hombre, tamén pode ser. Claro, Se rúas con tempo. Home, eu vexo no supermercado vai facendo esto e digo, esta muller non está ben. Bueno, tú xa me biches noutros sitios, guardando a compostura. Sí, hai que decir que eres unha gran profesional noutras cousas, Moitas gracias. as cousas como son, pero encantoume o que acabas de facer, Moitas créeme, grazas. porque admíromos porque me parece dificilísimo. A min, ademais dese movimento tan difícil de facer, gustoume moito a túa sexualidade da cara. Desde que comezaches, a túa cara estaba activa, a máscara estaba presente. Sabes que pasa? Que cando unha o pasa ben, creo que eso tamén se transmite, Pois verdad? notouse moitísimo, moi ben. Grazas. É unha danza moi galega, ademais,
Porque eu cando dice a danza do ventre, pero claro, o traxe, pero o traxe é fácil de poñer, pero dices, e como vai mezclar a danza do vientre, algo tan exótico, de tan lexos, co galeguismo? Conseguicho, está moi ben. Moi ben. Tamén quero che comentar que fai uns anos tuve a sorte de participar con Xacobe Pérez nun espectáculo de danza ecuestre con cabalo galego. E, bueno, aí empezou un pouquiño pois esta fusión de como eu podía traer pois estas danzas tan exóticas cara ao noso, cara a nosa cultura, as nosas danzas e as nosas músicas, sobre todo. E ten moito mérito que bailache moi ben e non fixeche un Sabrina. Vais facer un Sabrina en calquer momento, saltando, pero non pasou, ten mérito. Todo controlado, moi ben. Estiveche señal, Tamara, un aplauso moi forte. Seguimos con ritmo porque mirade que elenco teños aquí. Tautiare é unha das súas integrantes. Alguén me dixo por aquí, por o auricular, esta fermosa nena, Xia, que está de cumple mañá. ¿Qué tal? Cumpleaños feliz, te desean tus amigos de juntos. Pero vamos a ver, o que lle acabades de facer, non ves que ela non se muta, que está concentradísima para facer o número. É verdade, Despois, cando acabes de facer o que te ves a facer, volvemos a repetir. Parece che ben? Porque xa te vexo que estás. Que non vas a facer, Xia? Un baile. Un baile. Bueno, pois a ver se pasas mañá, porque cho cantamos máis con moito máis alegría, ben? Claro. Porque cantos vas a cumplir? 8. Eso non se cumple todos os días. Non se cumple todos os días. Mira, con quen ves acompañada, que vexo dúas mozas atrás moi guapas tamén. Carlota e Olivia. Moi ben. Ai, Carlota e Olivia, Amigas, hermanas, primas, que son? Que sode, que amigas? Sí, amigas. Amigas, que ben. Que guapas. Bueno, preguntámoslle despois, porque vexo que xa están moi concentradas agora. Elas non perden a compostura, eh? Camiñada dicen, calade vos xa, que queremos sobre bailar. todo, Xia, estános dicindo calade que quero empezar a actuar. Venga. Un aplauso para elas. Everybody come and dance the tambouré. Welcome to Tahiti, bienvenue à Toata. Yaorana, Yamaeva, Yamanava Tahiti, paradis des îles divine, beach soccer at Tahiti. Yaorana, Yamaeva, Yamanava Tahiti, paradis des îles divine, beach soccer at Toata. Pero muy elegante, Qué muy chulo, bonito, ¿eh? muy gracioso. Muy Danzas polinesias, creo que isto, Son polinesias. É que eu víame en Bali nestes momentos. Eu imaginaba que estaba en Bali ali nunha praia. Hawái, Bombay. Ay, un Pili, poco, qué ¿no? ganas de Oye, vacaciones pero ¿quiénes ha hecho la coreografía? ¿Quiénes ha montado todo esto? Nuestra maestra, Romina. Ah, Romina. Como se chama este tipo de baile? Danzas tahitianas. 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 Sí. Xia, e ti de cantos anos levas bailando, miña filla? 4. Desde os 4 anos. Nótase, eh? Mi madriña do Carmen, E que de vos verdad. empurrou a facer este estilo, este baile, claro, non tan normal ou tan recurrente? Pois a miña nai bailaba e, bueno, pois eu quixeme apuntar.
Mira, me ha gustado tanto la actuación que cuando yo cumpla 8 años voy a hacer una fiesta y las voy a contratar. Con esa roupa tamén, non? Sí, Hai que poñela. las voy a contratar a las 3. A verdade é que o estilismo está O moi estilismo guai, está moi logrado, Moi logrado, está fantástico. Moitas gracias. Muy bien. Trae as tres o pelo tamén así riciño, chulísimo. No, están Bonito, as ao tres mínimo quedan detalle. preciosas. Todo muy Moi pensado, guapas. todo Sí. muy Pero con coordinado. referencia ao que estaba a dicir a Rocío antes, porque eu quedome coas dúdas e coa intriga. Este é un baile que habitualmente aquí en Galicia non se fai. A túa nai iba a baile, pero por que este tipo de baile? Porque non coñezo moitas escolas que No, fagan eu este tampouco. estilo, a verdade? Pois a miña, bueno, a mestra é a miña prima, e eu comecei Ajá. por eso porque ela inculcoume xa vía e pois probei, por que non? E aparte deste tipo de danza, bailades outros estilos ou solamente estades a full con Eu isto? si, eu hago baile galego. Ai, así me... Oye, mesturar baile galego con danza tamén pode ser indonesca... unha fusión tamén. Unha pregunta, Pero cantos os galegos baiades a- somos muy internacionales. ¿Verdad? Claro, Sí, sí, bailamos sí. de todas las partes. Home. Hay galegos en todos los sitios. Donde vayas siempre encuentras un galego. Ademais, vindes de gañar en Vigo 2022-2023 o O primeiro Danza Vigo por té. primeiro Primeiro Qué guai. premio aí, Eu iba a preguntar que canto tempo ensaiaban a semana este baile. Pois temos unha clase a semana solo. Solo? E as tres pertenecedes ao mesmo grupo de rapazas? Sí, vale. Moi ben. Non, deixastes, vamos, flipando coa vosa arte. Un aplauso moi forte para elas e moita sorte na semifinal. Xa está o pescado vendido, rapaces, agora tedes que decidir. Pero antes imos cun dos nosos momentos favoritos deste programa. 7:33 minutos da tarde. Ai, temos que saber como lle foi a nosa María o cambio de hoxe. Benvida! Estou moi contenta. Bueno, sempre contenta, encántame esta muller, de verdade. No, pero, a ver, é que me parece tan importante facer un traballo ben feito, un bo corte, un bo color, e cambiar tanto unha persona, que unha persona cambie tanto con un corte de pelo e con color, é maravilloso. De verdad que quedou espectacular, estilosa, xoven, e outra quitamos anos, demoslle juventud, demoslle modernidade. Bueno, démoslle todo. Bueno, é que hai que lembrar, por se alguén se perdeu aí ese momento, que María rompeuse parada cando nos contaba a súa historia antes. Totalmente. Unha muller que ten pinta de ter sufrido moito. Sí, necesitaba ela un esforzo para ir mellor por a vida. Eu dixenlle antes, non hai mal que 100 años dure. E é verdad. E a veces cerras unha porta pero abres unha ventana. Así que ela pensando a xente que se foi, ten que pensar que esa xente non permitiría que estuvera triste. Eso tenlle que dar de forza. Sí, totalmente. E seguro que ese cambio teu María máis. É porque ella se alegra e porque ademais hai que, cando estás triste, animarse máis a arreglarse. Moito máis. Porque se ti te ves mal, pois estás máis Cando peor. estás triste non te podes quedar na casa Exacto. chorando. Hai que salir, pintarse como unha Ou puerta chamar o e a la calle. 677-2255 vir asuntos e que María faga a súa masia. Veña, imos apagar luces do plató, monitores, porque xa sabedes que as nosas concursantes non se ven durante todo este proceso, e imoslle dar a benvida a nova María. Que pase. Un aplauso. Buah. Impresionante, ¿eh? ¿Estás nerviosa? Bueno, non como antes. Veña, mira fixamente ese monitor. 7:35 minutos da tarde, estamos en directo e imos saber entre todos o resultado dun novo cambio espectacular. María vai descubrir pois ese cambio en directo. A nova María con todos vostedes. ¡Qué guapa! Sí. ¿Qué tal? ¿Cómo te ves? Bien. Sí? Ademais que o pelo claro dá moito máis dulzura á cara. Cando temos o pelo oscuro, a xente costalle moito a veces. Ei, non, son morena porque teño as cejas oscuras, porque tal. Pero o pelo claro dá moita máis luz, máis alegría. Claro, É que mirade, Claro, María, como viña María, a túa tocalla, fai nada, un ratiño,
como se deixou María. Buah, impresionante. Cambio, sí, señor. ¡Ya buena! Gracias. Está guapísima. Ademais, é que viña con ese rictus triste que agora non para de sorrir, Gústanos verte alegre. María, ¿cómo te ves? Preciosa. ¿Sí? Cando chegue o goberno non a van a conocer. Vai, tú quen eres? As veciñas non sabrán quen Pero eres. esa actitude Dice, de entrou unha ocupa na casa. Non, son eu, a María. Además, o que máis tamén que me gusta a min, que creo que é un look que rápidamente te adaptas a él. Refírome a que é fácil. A vin a fotografía de antes e sí que sorprendíame, pero ahora levo como nada, 5 minutiños véndote, esa como lle pega total. Sí, que lle pega moito. A veces non é tanto o color, sino que se adapta a persona, que acompañe. É fácil de mantener, porque cando pos unha cousa complicada, a ver se acertas comigo mañá como con ela. A ver, xa vou soñar contigo, vou soñar contigo. Está desexando que chega a súa tenda. María, que tes ganas de facer agora, sair daqui? Salir con meus amigos e dar un pasito. Disfrutar da vida, aí a tope. Que ben, pois con esa sonrisa, con esa, en fin, pelo maravilloso que che deixou María, esa boa actitude, damosvos un aplauso moi forte ás dúas. Gracias por vir asuntos. María, vémoste mañá, que parada toda. Parada nos vemos. Por favor, A ver non me se defraudes. que María non fai milagros, Sacho, dixe Bueno, ten que mellorar a imagen de parada aí. Bueno, pusemos o listón moi alto, Pusemos aí todo o tempo no programa. Chegou o momento decisivo, xa están os nosos concursantes listos e preparados, xóganse moito chegar á gran final. Empezamos, se vos parece, as valoracións. Tania. Bueno, antes de nada, rapidiño, saúdo ás enfermeras do digestivo de Chus, que onte estiven facendo unha endoscopia e dixéronme, por favor, mañán envíanos un saludo. Salín eu así media trabajada e mandarmos un saludo moi forte polo seu traballo ben feito. Gracias. E agora, Martina. Noraboa, porque me gustou moitísimo como fixeches. Eu vouche dar esta tarde, porque me encantou, un 8. Moito, Rubén. Martina, non ten nada que ver que sexamos veciños. 7 puntos, vale? 7 puntiños. Pili. Bueno, como vamos un pouco regular de tempo, Martina, eu un 7 esta tarde. Un 7, 22 puntos. Imos a Comago Álvar. Para ser veciños fuche un tacaño. Hombre, sendo veciños, que tacañería, Rubén. Bueno, es que últimamente Rubén está moi tacaño, Hai que exixir un pouquiño. Exactamente. Non lle pidas sal nin azúcar, que non te va a dar. Alvar, bueno, eu esta tarde vouche dar un 6, pero de verdade que o teu truco gustoume moito, pero sí que é certo que me gustaron máis outras actuacións, vale? Pero un 6 esta tarde. Un 6, Rubén. Pois sí, estou un poquinho duro. Estamos chegando a final. Esta tarde, 5 puntiños, vale? 5 puntos para Alvar. Eu, Alvar, esta tarde vouche dar un 6 tamén. 17 puntos, a cousa asustadiña. Imos a coa nosa cantante de Vigo, Tania. Bueno, non perdas nunca esa enerxía que tes. Eu esta tarde vouche dar un 6. Un 6, madre mía, como estades. Rubén. Por aquí vai outro 6 máis. 6 puntos, Pili. Estamos dando estas puntuacións, Rocío, porque xa casi estamos xa na final, porque hoxe entre hoxe e mañá vamos a escoller xa os finalistas que xogaremos ao fin de semana que ven. Entonces estamos moitísimo máis exixentes, como podedes comprender, non? Eu esta tarde, Berenice, vouche dar un 6 tamén. 18 puntos, imos con este dúo cómico, Ainara e Alba. Tania. Chicas, de verdade, fixesteme pasar un momento increíble. Noraboa pola vosa actuación. Eu vou dar un 9 e oxalá vervos moi pronto. O primeiro 9 da tarde, Rubén. Pois, Rocío, da miña parte para estas mozas vai un 8. 8 puntazos, Pili. É moi fermosísimo que de un programa de televisión como é o Land Rover que quixera ser humoristas, porque me parece moi interesante. É como seguindo un concurso de canto, queredes ser cantantes e se tendes posibilidade de seguilo. Soube moi pouco que fixestes. Eu quero vervos mañán, chicas, vale? Eu un 9 tamén esta tarde. 9 puntazos. 26 puntos, póñense en cabeza, pero quedan máis valoracións. Con Tamara imos agora, Tania.
Tamara, bueno, gustoume moito a túa actuación, noraboa polo que fixeches, encantaríame poder saber bailar como sabes ti e mover as cadeiras desa maneira. Eu esta tarde vou dar un 7, noraboa. 7 puntos para Tamara, Rubén. Tamara, encantoume tamén esa mistura que fixeches co folclore galego, o traxe moi ben ambientado. Entonces, esta tarde tes da miña parte 7 puntiños. 7 puntazos para Tamara, moi ben. Tamara, oxalá sigas tendo tempo ahora para dedicarlle un pouquiño máis a isto, porque creo que che gusta, é moi bonito. Debías de montar un estudio que che... Ai, pois, a ver, xa me dirás en donde que boa falta me fai a min darlle un pouco... A ver, espera, que non choimos, non choimos. Agora mismo temos grupo en Couso na Estrada, que por certo esta noite hai foliada das mulleres, que xa aproveito para dar a publicidade aquí, e estades todas convidadas a vir a bailar. Pois todos apuntados a ese planazo que nos propón Tamara. Un 7 esta tarde. 21 puntos. ¡Qué emoción! Quédanos unha valoración. Lembro que un destes concursantes mañá non vai volver á final e Pili temos unha novidade moi importante que le vamos anunciando dende o principio do programa, que íbamos a contar. Cal? Que vamos ter repesca, Rocío. Que me dis? Ai, repesca. Cando? En serio? Pois a semana que ven. Buah, antes Sábado 23 de marzo hai repesca. Que Pili sabe, sí, señora. Repesca antes da final. Ollo aí que todavía tendes... Antes da final, o sea que non está nada escrito. Sí. Nada. Nada nunca escrito neste programa. Imos coas nosas fermosas bailarinas de Tahití. Valoración, Tania. Dios mío, que están nerviosísimas. Non estedes nerviosas porque fixeste de genial. Rubén. Chicas, pois por ese lado van os puntos todos, eu creo. Da miña parte 9 puntiños, vale? Pola miña tamén, 9 puntos. Bravo. Puntazos. 28 puntos. Arrasaron as nosas rapazas taitianas. Temos que dicirlle adiós. Hai o noso mago Álvar, que tamén o fixo fenomenal, como todos sempre aquí, porque a vida é moito mellor xuntos. Volvemos mañá. Gracias por estar aí. Ata mañá. Damas y caballeros, estos son los nuestros talents. Vámonos aquí, chicas, a bailar. Tania Beiras. Dos cuerpos enlazados, un par de enamorados, jugadores, bailadores, un par de enamorados, tú y yo nos juntamos, nos damos sin piedad cuando hacemos el amor, amor.